Vilagarcía volverá a gozar do Atlantic Fest con total normalidade. O regreso do festival a Vilagarcía é dobre. Por un lado, tras o parón obrigado pola pandemia, e por outro, por regresar á vila na que naceu tras unhas edicións fora. O Atlantic Fest levará a música a Vilagarcía do 15 ao 17 de xullo. Y van a estar funcionando el viernes y el sábado los tres escenarios, el escenario Xacobeo 21-22, el escenario Vibramao y el escenario Alma Atlántica. Durante el viernes y el sábado, el viernes hacemos nuestra fiesta tradicional de bienvenida, que cada vez se hace como más grande, y este año ya metemos un concierto Vibramao el viernes de Sinova y cerramos con Fangoria y Nancy Rubias, y el sábado ya estamos todo el día. A celebración do festival é posible grazas ao apoio de numerosos patrocinadores. Entre eles destacan Paco Irola, Martín Kodax e Mau, que ademais de contar cos seus propios escenarios, realizarán diferentes actividades gastronómicas. A este apoio súmanse os das administracións, como o Porto de Vilagarcía. No caso da Deputación de Pontevedra, participará co Espazo Libre de Agresións Sexuais e co programa Descúbreas, que é un proxecto de potenciar e dar a coñecer rapazas do sector musical. Este ano pois ampliamos un pouquiño ese patrocinio e Eva Pico vai estar en concerto o domingo dándolle esa oportunidade de poder estar nun festival pois dos grandes. Dende a Xunta destacan a importancia destes festivais para a economía da zona e como un reclamo turístico excelente. Pero este é un evento especial onde pois aí fusionades todo unha paraxe maravillosa, espectacular e singular como é a nosa praia e no litoral onde se conxuga todo. Pola súa parte, o Concello agradeceu o regreso do festival por poder realizarse con normalidade e por celebrarse de novo en Vilagarcía. O regreso do corazón, do cerebro, do pulmón de Susana e de Toño, por se algún non o saben, son de Vilagarcía, o regreso á súa casa, que xa se produciu o ano pasado, pero este ano si cabe con moitísima máis forza, co festival que todos queríamos. Veñen uns que son de aquí e, dende logo, van a ter sempre, falaba do agradecemento Susana do Concello, o Concello sempre ten que estar ao lado da súa xente e vos sodes dos nosos. No festival actuarán artistas da talla de Izal, Fangoria ou Andrés Calamaro. As entradas xa están á venda e están tendo unha gran aceptación por parte do público. Ao marxe da música, dende o día 12, o Atlantic Fest tamén realizará outras iniciativas como exposicións ou actividades para nenos.